Que tal? Moi boa tarde, benvidos a canal de YouTube do Web Atlético Balonmán para unha nova xornada de balonmán desta volta, xornada 16, primeira xornada desta segunda volta. E o meu carón, como sempre, Alberto Calviño. Que tal, Calvi? Que tal, Alberto? Boas tardes. Boas tardes a todos os seguidores do balonmán, especialmente os seguidores do Web Atlético, que se non podedes estar aquí nesta caldeira do Palo Verbello, pois unha boa oportunidade de pasar unha tarde do sábado e seguir esta transmisión e seguir o voso equipo, o que nos espera. Bo partidazos co Lalín. Equipo moi novo, pero bo equipo. Lalín que ven de gañar a semana pasada o Reconquista e augúrase un auténtico partidazos, Sí, sempre son co Lalín. Este ano un poquinho máis abaixo que se podía esperar, pero tamén é certo que é unha renovación bastante importante nas últimas tempadas no equipo, un equipo moi novo e necesitan partidos, está empezando a funcionar e nós tamén a esperar recuperar tamén a senda das vitorias despois do empate que tivemos na última xornada a semana pasada aquí contra o Teucro, que acabamos con empate. Pois imos coa presentación de ambas as dúas escuadras, tanto do Disciplina Lalín como o Web Atlético Balonmán. Moi boa tarde, benvidos ao Palo Verbello para a disputa desta xornada número 16, onde hoxe nos visita o Disciplina Lalín. Formarán por parte do Disciplina Balonmán Lalín número 2 Enrique Lago, número 4 Ramón Gil, número 6 Adrián Crespo, número 7 Martín Losón, número 10 Miguel García, número 13 Roy Sierra, número 15 Miguel López, número 16 Alejandro López, número 20 Xavier Batán, número 22 Xosé Cuiña, número 23 Alejo Varela, número 25 Iago González, número 28 Pedro Toimil, número 45 Adrián Ferreras, número 89 Adrián Losón e con 99 as costas Víctor Hidalgo. Equipo adestrado por Pablo Cacheda e auxiliado por Lorea, Antonio e Carlos Taboada no banco. Por parte dos nosos guerreiros azuis do Web Atlético Balonmán, número 2 para Pablo Gándara, número 4 Mauro Macerar, número 5 Capi David Iglesias, con número 7 Diego Yuque, número 8 Roque Arias, número 13 Brais López, 17 José López Joseño, 21 Andrés Bacelar, número 26 Sergio Munín, 27 Enrique Domínguez, 32 Amuro Dani Fernández, 39 Rubén Augusto, número 66 Iván Fernández, número 77 Julio Ferreiro, co 83 o gladiador Eloi Malvido, e número 90 Asier Cerqueira. Equipo adestrado por Luis Montes, auxiliado por Manolo Montes e por Juan Suárez. Os colexiados do encontro, os señores Fernández Herrero e Álvarez Vijande do Colexio Asturiano, auxiliados por Andrea Cabaleiro e Marta Rivera. E imos a aproveitar hoxe para homenaxear aos xogadores do Web Atlético Balonmán que estiveron presentes no CESA 2025 deste ano coa selección galega. Eles son, na selección infantil masculina, plata do Campeonato de España, Marcos Soliño e Paco Ríos. Infantil femenino, Ainhoa Blanco e Uxía Sotelo. Do cadete femenino, Raquel Blanco, Pablo Arce. E do juvenil masculino, Jaime Moldes, Martín Cadilla
David Iglesias, Luis Montes como seleccionador, Emanolo Montes como delegado de esa selección juvenil masculina. Once representantes do clube aos que se lle vai a facer entrega dun agasallo, dun obsequio por parte do clube. Aí temos medallas por parte das categorías infantil masculino e infantil femenino dentro do Campeonato de España. E o campeón de Copa dentro do juvenil masculino. E a plata conseguida tamén por ese cadete masculino. E aí temos agasallo do clube. Forte o aplauso para esta representación do Bueu no CESA 2025. Pois aí está, esa celebración. 11 representantes do Bueu Atlético no CESA este ano. Pois incrementando pouquiño a pouco, e incluso desa representación xa podemos e temos ademais a confirmación de que dúas rapazas, as de infantil femenino, Ainhoa Blanco e Uxía Sotelo, xa seleccionadas para o CAR de Sierra Nevada coa Federación Española. Qué bonito empezar un partido así, Alberto, mirando que a base o ven que se está traballando, que van saindo rapaces, o que era impensable hai prácticamente 2 décadas de enviar tantos representantes con calidade, con categorías suficientes para xogar e para defender a selección autonómica e incluso por presentarse a selección nacional tamén, a estes períodos de formación que fai onde recoñen xogadores de toda España. Evidentemente van moitos, pero xa pasar ese corte é moi complicado coa cantidad de xogadores que hai en toda España. Sí, agardamos que non van a ser as últimas, aí tanto Ainhoa como Uxía, probablemente, bueno, xa Pablo foi durante esta tempada tamén ao CAR de Sierra Nevada de principio de tempada, Pablo Arce, pero aí probablemente agardando tamén a chamada de Marcos Soliño, que está petando e forte en todos los partidos. Moito bonito que nos queda por vir. Sí. Vamos, estamos notando que nos faltou a semana pasada, Alberto. Sí, o calor da grada. A calor da grada que temos aquí xa os siareiros que de verdad que se están escoitando. O outro día escoitámonos de outra maneira, pero sí que xa os temos aquí, xa está fervendo o pabellón, xa están os xogadores eléctricos e na grada máis aínda. Xa sabedes, como sempre, o noso chat aberto en directo para interactuar con nós, para que enviades os vosos ánimos, para que incluso, si metemos a gamba, que tamén nos lo digades, que non nacemos aprendidos, vamos, senón que somos autodidactas e ao final, bueno, sabedes que como sempre tratamos de elevarvos a emoción ao máximo dende aquí, dende a nosa posición de comentarios. A ver que nos depara este a priori partidazo que pode ser que sempre son os Bueu Lalín, O Lalín sempre, un equipo moi competitivo que sempre teñen moi boa base, son xogadores con grandísimos condicións técnicas, físicas tamén habitualmente, vai ser un partidazo seguro. Primeiro ataque xa para Lalín, por certo. Sí, Miguel con Roy e con Adri. En esa primera línea, Adrián Ferreras ahí iniciando primer ataque. Sí, o Atlético en 6-0. Ramón, como sempre, tratando de recibir, anticipouse aí. Enrique Domínguez quere salir a contra o Bueu, vai a roubar a carteira, non conseguiu, aí va Enrique, yo me lo como, balón o pau. Primeira parada para Iago, despois deste contraataque, un poquinho forzado tal vez por Domínguez, subindo solo o balón entre tantos xogadores. Ben Dani tamén, primeira parada. A primeira amonestación para Josiño, non, para Rubén. A destacar no Lalín a Sierra, o central, Roy Sierra, que é o máximo goleador do seu equipo, o máximo artilleiro, xa desde a posición do centro. Será un xogador que asa que ter en conta desde o punto de vista defensivo. Adrián conseguindo gol con fortuna, o primeiro gol de Adrián Ferreras, estrenando xa o electrónico do Pablo Orbello. Iniciando ataque xa o Bueu, Roque, Brais e Yuque. Como se diría no baloncesto, o quinteto de baixiños, ¿no?
Sí, sabía tempo tamén que non coincidía. Que ben recibiu aí Rubén Augusto, vaya a sacar os 7 metros. Moi ben ese pase tamén. A amonestación que vai a levar aí Víctor Hidalgo. Esa defensa. Cambio na portería para tratar de ter este lanzamento de 7 metros. Está José Sá preparado, tengo balón ainda o portero do Lalín. Tomar contacto coa bola antes de darlle a Joseño, que Sá se dirixe a liña situada a 7 metros da portería. Preparado Sá. El primeiro gol tamén para José de lanzamento. 1-1, 2 minutos. Primeiros 2 goles para cada un dos equipos, ainda están tanteando. Víctor Hidalgo no pivote do Lalín, pedindo instruccións aos seus compañeros da primeira liña para onde se vai situar para o sistema que decidan. Empeza con cuarta posición entre 1 e 2. Que ben levada Adrián Ferreras. E o colexiado que vai a ver falta, golpe franco a prol do balón Manalín. E vai a poñer de novo o balón en movimento equipo do Deza. Roy Sierra. Teñen o extremo desdoblado, sí. Desdoblado. Escapase o balón aí a Miguel. Consigue do malo. Iniciando ataque, quedóse colgado aí. Dobles pasos. Saca rápido Roque desde o centro, primeira liña que hicimos con Yuque, Brais e Roque. Había semanas que non conseguían estar o balón hasta o extremo. José. Pau de Joseño. Pois o veu como sempre fiel ao seu estilo, correndo, buscando esas accións rápidas. Primeira oleada, se é posible, se non contato que primeira oleada ou incluso segunda, e despois cambio do pivote para iniciar xogo estático. Ainda non houve ocasión de facelo. Veamos a máis profundidade na defensa do Bueu Atlético, como tamén ven sendo habitual. Joseño sobre o lateral dereito. Miguel nese un contra un sacou, ya falta en ataque ahora Rubén Augusto, quere correr de novo Bueu. Ben Roque buscando un primeiro apoio en Yuque, aí está, iniciando de dereita a esquerda, vai Roque cambiando de dirección a velocidade. Yuque, balón a esquina. Uy, va, falta en ataque cando xa estaba Enrique engatillando. Pouca precisión polos dous equipos, já vamos 1-1, 4 minutos prácticamente, faltan 15 segundos. Levamos a fácilmente 3-4 ataques cada equipo, 1-1, de momento co brazo encollido os dous equipos. Adrián Ferreras, Miguel buscando esa cinta de brazo, balón a esquina, non se atreve no lanzamento, ahora buscaba un contra un. Unha cinta de Siro, intentó unha cinta de Siro moi ben aí a Sier. Miguel López, pero non o conseguiu. Circulación de extremo, atentos aquí ao cambio de oponente, e buscando bloqueo aí Víctor Hidalgo. Roy que se levanta, ven aí a defensa de Rubén Augusto, roba ya a carteira Rubén a Roy nese bote, aí ven a contra Josiño tratando de domar o balón. Josiño vai a ver 7 metros. E os primeiros 2 minutos que caen xa para Ramón Gil. Que duelo bonito vamos a ver nesa banda, Calvi. Vaya calidade, non vai a haber impresora que sea capaz de imprimir esa foto, Vaya dous que vai a ver aí, Josiño e Ramón. Primeira exclusión, vai Josiño. Prepárase, engatillando e gol de Josiño. Cambiando completamente o lanzamento, esta vez lanzou a escuadra arriba, parte esquerda. Según mira Josiño e anota o segundo gol do Bueu Atlético. Segundo de penalti tamén, de momento os dous que anotamos fueron de penalti. Subindo decibelios aquí no Pablo Arbellos a ese fervedoiro que é o Sagrada de Siareiros. Baleirando a porta o equipo de Cacheda para xogar e igualar as forzas aí no ataque. Roy Sierra con Adrián Ferreras, a túa miña devolvendo Roy Sierra, lanzamento inexpugnable de Roy. Primeiro gol de Roy tamén desde a posición de 6 metros. En Roque con espacio, Yuque, balón a esquina, Enrique, o gol. Agora sí non perdonou Enrique. Ángulo suficiente, aproveitando tamén a inferioridade que está o Disciplín Lalín en defensa. E o seu primeiro gol. Para ir a portería de novo, Disciplín Lalín para xogar o ataque en igualdade numérica. máis profundidade tamén na defensa, sigue Josiño con este avanzado sobre o lateral dereito, e agora tamén temos a Rubén en 9 metros na zona central. Sierra 2 para 2, non consigue cazar a Hidalgo. Balón para o Bueu, nova recuperación, Roque, portería Baleira, Ferreras que se lanza polo balón, evitando gol de Roque de distancia. Sí, mantemos a posesión. Ose non está o especialista a distancia, recordamos, Adri, lo temos o seleccionado Baixa neste partido,
Que auténtico especialista en esos lanzamientos de portería Baleira. Iniciando ataque de nuevo, Roque sacando a Rubén Augusto. Vaya a decidir Roque ahí, balón cara al lado izquierdo. Bryce con espacio para Josiño. Gol de Josiño. Muy bien, moito mérito este gol de Josiño, porque o pase de Bryce realmente foi moi rápido, pero non foi moi eficaz. Era un pase que foi prácticamente aos pés. Había de todos modos espacio suficiente. Conseguiu adaptalo Josiño, orientarse a anotar o terceiro gol. Sí, terceiro. O cuarto gol foi de Enrique Domínguez. 4-2 no electrónico, caminando cada minuto 7. Recibiendo Roy Sierra nuevamente, jugando con Miguel García. Encadenando, buscando ese 2-2. Anticipouse Enrique Domínguez. Ven, Enrique. Se recuperó, aportado Lalín. Ven Enrique en la contra. Ahora Enrique. sí. Ahora sí, Enrique. Segundo contraataque, si consigue anotarlo. Atacando sobre balón a Maliner con moita velocidade, aproveitando que ainda non recupera a posición Vicentes. Ya estamos todos usados en defensa. Ahí tocó nuevamente a Asier Cerqueira, Asier. enchufadísimo equipo de Luis Montes. Muy, sobre todo Asier, se leva varias accións defensivas tamén moi boas. Mira, vai aumentando a profundidade tamén a defensa do Atlético. Bien, produce ahora ahí o cambio de posición con Roy Sierra, recibido por Rubén Augusto, buscando esa penetración, balón a Adri Ferreras, que doy balón atrás. Vaya a haber golpe franco a prol do equipo do Deza. Maior velocidade xa despois destes 7 minutos no desplazamento do balón, movendo o balón na primeira liña, e tamén máis profundidade no Bueu. Ben, que ben esta defensa. Recuperando de nuevo Bueu, recuperando Bryce. Vaya a poner balón nuevamente a Dani, recibiendo a Bryce, cogiendo velocidad de crucero Bueu. Va Bryce nuevamente en bote, Roque en bote, continuidad de cara a Yuke, cambia dirección Yuke. Vaya a parar ahí o ataque. Sí. Vaya a iniciar o ataque posicional o Bueu Atlético. Van todos a máis, recuperaron o home excluído. Sai Rubén a dar continuidade no movimento da primeira liña no balón, ahora un poquinho máis pasados. Bryce va buscando ese bloqueo de Rubén, balón a esquina. Enrique a parade de Iago. Sí. Coa cadeira, mirou claramente que o lanzamento iba ao pau longo. Movimento de cadeira para impactar nela e desviar o balón. Miguel García buscando esa penetración entre 1 e 2. Digo que Lesiado, que está invalidada a acción por golpe franco previo. Lo metes a Asier. Porque foise con unha finta de brazo un poquinho máis forte nese contacto, que o está facendo moi ben de momento. Cambios. Salta de nuevo Ramón a pista. Está moi ben de momento a defensa do Atlético, cerrando a Víctor Hidalgo entre 2 e a veces entre 3 homes, pero é moi móvil tamén este pivote. Está pasando por toda a liña defensiva, vai ser a tarefa importante. Aviso de pasivo, Ferreras penetrando, consiguiendo gol. Adri Ferreras, segundo gol para él. Correndo Sabueu. Bryce en bote, no un control sobre Ferreras. Fase perdió con Lesiada, que está invalidada. Acción. Cinta de brazo, foise por el lado débil, enganchado e desequilibrado, pero cometendo pasos. Tienen que señalar tamén o golpe franco. Vemos posesión xa. Bryce indica ya a Josiño que salga. Sai extremo da súa posición, circula por fora. Ahora penetración de Josiño, vaya a sacar os 7 metros aí nesa penetración, e os 2 minutos van a ser agora para Hidalgo. Non, van a ser para Miguel García. Segunda exclusión para el equipo de Odeza. Venga, acción de José, realmente estaban todos os defensores esperando un pase, xa esgotar o ciclo de pasos tamén dele, estaba no aire co balón a man, preparado para o lanzamento. A volve a notar, ahora sí cambió a táctico porteiro, esperou atrás, Iago quedouse na liña, ainda así José localizou o lanzamento donde eso é unha zona moi eficaz para él, lanzou con forza e anota o seu terceiro gol desde o lanzamento de 7 metros, da posición de 7 metros para o seu cuarto gol neste partido. 6-3 no electrónico. Que volve a venir a portería o Discipline Ladín. Roy Mills saindo aí a pista, ahora no lateral izquierdo. Roy indicando a Joseo extremo que se desdoble. Reinicia o ataque. Ben Roy buscando ese 2-2. O cruce para Pedro Toimil, que ben se habilitou a Hidalgo. Non conseguiu tomar o balón. Vai a ver golpe franco. Ben aí axuda da defensa. Que ben, iba a decir que se despistaron un pouquiño, pero retomou rápidamente a posición a Asier e chegou aí a interceptar esa bola en esa línea de pase. Roy, ben Pedro. Cruce con Ferreras, levando cara al lado derecho, buscando ese cambio de dirección. Roy Sierra, Roy Sierra engatillando, Roy Sierra que se largó fuera ese balón. Sí, pero ese contacto ten que seguir. Una vez de contacto ten que haber mayor continuidad. Hoy buscando yo globo. Uy, bo. Balón o longueiro de Bryce. Agardemos ahí que Iago que no se fixera dana nese contacto. Estoy a tamén de que esas porterías sean móviles, que non sean fixas, porque o golpe agora de Iago puido ser moi aparatoso.
estaba acordando ahora mismo diso isto, en canto diseche, vamos, é que mirei o movimento e pensaba o que sería coas porterías que habían antes que estaban ancoradas directamente atornilladas ao chan. Sí, pois houve desas porterías móviles en que creo que en categorías superiores sí que creo que teñen que estar atornilladas ao chan. De todos modos, acción un poquinho despistado, non se están dando conta no bo Atlético, é certo que falta especialista, pero fai falta alguén que avise que o porteiro ainda non está e buscar o lanzamento non tan forzado. Aí vai Pedro, non contra un, continuidade para Roi Sierra, que o balón atrás, vai a iniciar novamente a Adri Ferreras, Roi Sierra novamente recibindo, vai a iniciar ahora, hai o dos para escapouse o balón a Ferreras, quere correr, ahora sí vai se atrevendo o lanzamento, non se atreveron novamente a portería Baleira, prefiren amarrar o ataque, Ben Roque en bote, buscando ese bloqueo, que ben balón a Brais, como se anticipaba no impar, non conseguiu aí Ramón, Josiño, Josiño de novo. Máximo tiro do momento no bo Atlético e vamos, sobre os seus ombros, sobre o seu brazo dereito está caindo todo o peso do ataque do bo Atlético. Quinto gole, tempo morto que pide Pablo Cacheda. Cuidarse no es cuestión de edad, es mantener el cuerpo y la mente en forma, es sentirse bien y sentirse acompañado, es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi. Pois voltando xa a pista e as pezas o 40-20 do Pablo Herbello, que está sendo xa unha auténtica festa como acostuma ser en cada partido. Aquí que sería da semana pasada ese empate co xente aquí. Bueno, balonmano ficción, pero seguro que un puntiño máis iba a dar. Bueno, iso é como se o VAR funcionase en outros sitios. Non sabemos. Primeira liña xa movendo balonmano a lin despois destas instruccións de Pablo Cacheda. A ver se resulta. Venga, defensa, que ven Asier. Defensa de Asier sobre Pedro Toimil. Que centrado está Asier, que ven. No oponente directo e nos apoyos, sobre todo cando está Víctor Hidalgo aí, que creo que ainda teñen que ser un poquinho máis. Esta posición é perigosísima. Esta. Aí recibindo que ven axuda tamén de Cerqueira. Moi ben Vicente, non o fixera así hasta ahora. Estaba defendendo a Víctor máis de lado, ahora puso ese susto detrás. Toimil novamente buscando esa de 2 para 2. Roy Sierra con espacio penetrando. Roy Sierra sacando 7 metros. Moi inteligente. Los 2 minutos van a ser para Rubén Augusto. Primeira exclusión que resumimos. Ben Rubén tamén a defensa central aí, facendo para allá con Roque. Preparado Roy para o lanzamento de 7 metros. Primeira opción que tengo Disciplín Lalín. Roy Sierra superando a Dani. Poniendo 7-4 no electrónico. Moi bo di este marcador da defensa que está facendo o Atlético. 4 goles en 12 minutos. Son equipo como Lalín con tantas posibilidades tamén, con muchísima fortaleza en segunda liña, que de momento, por sorte para nós, ainda non está sacando a relucir. Vai Brais con Yuque, Roque ahora no lado dereito, iniciando Brais, volve Josiño ao seu sitio, Roque, Yuque, que ben se anticipou aí Ramón nese impar. O habitual del xogador que casi defende máis, aínda que parte da posición de extremo, casi defende máis por contactos laterais que a seu propio oponente directo. Aí a defensa de Juan Lago sobre Brais, evitando que pudiera xirar. Brais nuevamente hay aviso de pasivo. Estamos con Roque, balón a esquina, va Enrique, golazo de Enrique. Qué golpe de muñeca, qué golpe de pulso Enrique. Súper enchufado también en ataque Enrique. 8-4, golazo de Enrique Domínguez en esa continuidad del equipo azul. Roy Sierra en bote, buscando apoyo, apoyándose ahí perfectamente, buscando lanzamiento liftado. Ahí Pedro Toimil, pero non conseguiu o gol. Roy saca o balón preparado para efectuar o segundo lanzamento de 7 metros. Dani diante del Roy o amago de Roy como mandan os libros, o pé de apoio do porteiro.
Consiguiendo un nuevo gol Roy Sierra. Terceiro Parelo, segundo en la línea de 7 metros. Sigue esa distancia de máis 3. Vale ir a porta tamén o equipo de Luis Montes. Segundo ataque no que fai, sí, yo que ahora desta posición central con Roque e Reis nos laterais. Vamos a David na línea de 6 metros. Bryce recibiendo, cambiando ritmo y dirección. Aí a falta en ataque que ya formou aí Juan. Lanzamento de Juan Lago. Balón fora, pero precipitouse, menos mal. Sí, moitísimo espacio, casi 2 metros. Sí, moi desviados. Fuera do arco, precipitación. Aí estaba Ramón diciéndolle tranquilo que vou pola banda. Corre caminos. Ramón Gil. Recuperamos a un excluido tamén, 7 contra 7 ahora. Empieza a haber máis profundidade na defensa o doble line. Uy, Roque lanzamento, vaya a ver. Sanción para Juan con esa manga faciana de Roque. La tercera exclusión para el equipo do Disciplín Lalín. Sí, estamos entrando con bastante rapidez entre os xogadores, teñen a defensa moi atrás, pero con a velocidade que están entrando os nosos xogadores, os guerreiros azuis, botan a man, botan un abrazo e eses contactos están sancionándose con 7 metros por ir a prácticamente o pescozo ou a cara. Outro novo gol de Josiño, leva 6 a nesta primeira parte, 6-2-9 do Bueu Atlético, 4 deles desde a posición de 7 metros. Mais cambios no Disciplín Lalín, entra tamén no extremo dereito Losón. Mira que profundidade no Bueu Atlético. Bueno, aproveitando tamén a inferioridade numérica do Lalín. Está Adri Ferreras, Pedro Toimil vai a buscar ese bloqueo que me se aproveitou do bloqueo. Gol de Pedro Toimil. Este gol é mérito de Víctor, Sí. En ese bloqueo no 2-2 Ben Roque buscando a Adi rápido. Bryce, balón a esquina. Josiño. Vaya lección de eficacia está realizando Josiño en este partido. Todo que lle chega, todo que pode lanzar, acaba na portería. Moi ben Bryce tamén, fisándose o oponente que era último pola inferioridade na defensa do balonmán Lalín e deixando espacio suficiente para que o Josiño siga mantendo esta eficacia. 10-6+4 para el equipo azul. Pedro Toimil pidiendo ayuda. Portería Valera, recordemos el equipo de Pablo Cacheda. Pedro Toimil con espacio buscándose un contra un. Quería habilitar y ahí a línea de pase Víctor Hidalgo. Vaya loita de Titanza. ¿Quién tocó? Hidalgo Asier. O que tocó a bola. Que ven, que atento a esas defensas, sobre todo con Víctor Hidalgo. Ferreras, cierra, balón a la esquina, Ferreras, balón por enriba de Dani. Saiu Dani a por todas, en canto mirou que entraba Franco xogado Lalín, con meullo espacio e seguro que iso influye para que o lanzamento saíse fora. Roque, balón a la esquina, nuevamente Enrique, avanzado Enrique Domínguez. Tamén ten o día Enrique. Dificilísimo ese pase con moitísima velocidade, un pase moi tenso. E que velocidade tamén na arrancada de Vicente Domínguez, nada, en 2 pasos plantes esa de 0 a 100, salta, este caso anota polo curto. Atacando de nuevo equipo franxinegro. Ahí está Roy Sierra. Toimil poniéndose a la directa, Toimil buscándose un control con Roque, que ven defendido entre Roque y Rubén Augusto, evitando esa línea de pase. Batán, una línea de 6 metros, recibiendo Toimil nuevamente, ve buscar el 2-2 con Batán, que ven se zafó de bloqueo. Rubén Augusto, balón con recuperó un Asier, o pulpo Cerqueira. ¿Cómo está Ose Asier? Estaba en esa posición por ir a apoyar a Roque, que Roque fuera a apoyar también a su vez a su compañero lateral para a posición de Víctor. Realmente aquí saca ataque, ese pase tiene que soltarlo antes. Atacando de nuevo equipo azul. Moito mérito a defensa do Atlético. Posibilidad de Poñero. Más 6. Josiño con Roque. Yuque recibiendo Bryce. Vais a levantar, amagando copases. Nuevamente Roque vuelve a esquina. Josiño anticipaba así como no. Ramón se estaba coa Cana. Balón a esquina. Enrique nuevamente. Enrique. Ahora sí Iago. Ahora parou Iago. Ahora sí Iago, tercera parada do porteiro de Lalín. Ese lanzamento de Enrique Domínguez que leva ahora mismo un 4 de 7. Una boa estadística para Vicente Enrique. 11-6 no electrónico, producen esos cambios no equipo de... Sí, cambio de Cachela, sí, Xosé Cuiña aí ao centro para iniciar
potenciar, metendo máis pólvora todavía. Juan no lado dereito, Juan Lago. Toimil, Xosé. Lo que está haciendo Ramón Gil, se van varios ataques donde se da cuenta que no se saca cada Hoy ataque. con espacio Xosé Cuiña, que ben ya sacou, que ben ya sacou. ¿Cómo está? Vicente Enrique outra vez. Como está concentrada a defensa do huevo, Vamos. Brais con espacio, quedou o balón atrás a Roque, conseguiu unha domar. Brais continuando o ataque sin parar. Vai Roque novamente con Brais. Yuke non queren deter o ataque, continuando aí Brais a esquina. Oi, friccións na línea de 6 metros que acaban con 2 minutos. Para Pedro Toimil. Moito que contar, moita velocidade de xogo, non nos dá tempo a todo, pero que hai moitísimas cousas que están pasando en ataque, en defensa, que é para pararse porque está sendo un xogo de xadrez entre adestradores e entre xogadores, pero moitísimos apoios na defensa do Atlético. Pois nova exclusión e a cuarta xa do equipo do Deza. Si, todos xogadores distintos, non teñen ningún con perigo. Josiño con Brais, recibindo Roque con espacio para o 2 contra 2, o errora de Vicente Enrique, nova parada de Iago, cuarta parada de Iago González. Duas seguidas agora de Iago a Enrique Domínguez. É destacable a acción de bloqueo de Rubén Augusto na posición central para que chegase o balón con moitísimo espazo para Vicente. Está preparado na banda Andrés Bacelar para ingresar no campo. Muchísima profundidade na defensa tamén agora. Roque mirando tamén atrás, sabe que hai un xogador. Ben Miguel, levántase Miguel, a parada de Dani Fernández, a ver si se atreve aí, se estaba querendo coller e correr, aproveitando que estaba a portería Baleira. A parada que ya notamos a Dani, a primeira, Roque, Brais, balón a esquina, Josiño, vais a atrever, Josiño, vaselina de Josiño, golazo de Josiño. Busca, si non é o curto, si non é en bote, pois é vaselina. Está dando un recital Josiño Ose e outros moitos sábados pola tarde neste pabellón. Oitavo gol xa do pistoleiro do Bueu, querendo manter esa media de 10 goles por partido que está mantendo. Cambio tamén no extremo dereito, primeira vez que Ramón Gil deixa a cancha para que entre o seu compañeiro. Neste caso entrou Adrián Crespo. Adri Crespo aí na esquina. Xosé, balón para Juan, vais a levantar Xosé, aí domando balón a esquina. Vais a atrever o extremo esquerdo, que ven como aguantou e que ben Martín. Lanzamento de Martín Losón, consiguiendo por enriba de Dani Fernández, atacándose a Bueu. Pequeno desequilibrio en defensa. Gándara, balón a esquina, aí ven Andrés, a parada de Iago, que xa estaba esperando, xa estaba aguardando arriba Iago. Localizou este diestro, vais a abrir, acercouse un par de metros e a dúas mans fixo aí, meteu a chapa. Sí que está esperando este, bueno, aquí xa hai máis coñecemento de parte de min. Xa son moitos partidos enfrontándose. Pues mira, quinta parada de Iago e a quinta que ven desde ese lado dereito todo, Sí, e máis, quinta parada e podemos decir que as tres últimas nos últimos 4 minutos. Sí, aí vai Juan levantándose, toca Dani, pero entra o gol de Juan Lago. Correndo xa o Bueu, Roque en bote con espacio, balón a esquina novamente, Josiño, pistoleiro, Josiño, gol de Josiño. Novo gol para José tamén. Señor. Que eficacia está mantendo neste partido. Noveno gol de Josiño. En defensa xa Bueu. Iniciando ataque novamente. Se Cuiña dende o centro, Juan e Pedro Toimil en esa primeira línea, sacando a Crespo dende a esquina. Toimil chegándose en bote, un contra un, que está en espacio, que ben habilitou, que ben o gol de Xavi Batán. Acción colectiva do Lalín fantástica agora mesmo. Sí, pero soubera un desequilibrio ante a defensa desde a posición de Douses aquí no lado. Aí faltan ataque. No dereito. Máis intensidade o xogo, máis ritmo tamén. Bento y Mil nuevamente chegándose en bote. Balón para Xosé, Juan, Xosé. Rápido, buscando esa acción nuevamente Toimil. Que venga defensa. Hoy que le van elevado a superioridad de cara al lado derecho de Crespo. Ahí faltan ataque, no. La invasión de área. Muy hábil Brais de todos modos intentando provocar esa acción do atacante que se contrae en esa trayectoria cara al gol. Pausa ahora, non hai posibilidade de primeira e segunda oleada. Roque desde o centro, pausa este ataque. David na posición de pivote. E Pablo Gándara que se incorporou tamén ao lateral dereito. David recibindo a Brais en axuda. Gándara que vai a ser quen decida. Roque cambiando de dirección, buscando sin para aí o Lalín que ven levou, que ven o evitou aí a Pedro Toimil. Ven Gándara con Roque.
Desdoblándose Andrés tamén, Gándara e atasco no equipo de Bueu. Hai aviso de pasivo, vai levantarse Brais. ¡Golazo! ¡Qué ben que lanzamento! Estamos en pasivo, non pasa nada. 2 pasos adiante, salto, non salta ninguén diante. Donde quero o balón? Donde non chega o porteiro. Bo golazo de Brais. O seu primeiro gol tamén no partido. Lanzamento exterior que tampouco é do máis habitual. Novo xogador do Bueu. 14-9 máis 5 para o equipo azul. De novo posesión para o equipo do Deza. Xosé dende o centro iniciando, desdobla Seto e Mil, recibindo Martín Losón a buscar ese primeiro 2-2, o cruce engaña, se non consigue tomalo Juan. Ben Josiño na contra, e anota de novo. Tamén en contraataque, ahora que lle faltaba a Josiño por anotar neste partido. Querendo correrse a Lalín sin tempo que perder, Juan vai a poñer calma, a iniciar de novo ataque estático equipo adestrado por Cacheda. Defensa 5-1, cambio de defensa de equipo de Bueu. Sí, pero así siguen creciendo con moita profundidade os xogadores que se están quedando. Mil, aí balón que buscaba cara ao pivote, cara a Xavier Batán, pero non conseguiu tomar aí Batán. Vai a poñer o balón en movimento, indica o colexiado. Dende onde ten que ser posto en movimento. Desdóblase o seu extremo, vai Toimil, vai buscar ese primeiro 2 contra 2 exterior. Toimil, balón para Xavi, Xira agora sí. Vai a sacar os 7 metros nesa axuda de Andrés. A xogada prácticamente a teñen estudiado ahora mesmo, levan todo o partido facéndoa con Víctor Hidalgo e agora cambiaron de pivote. O mesmo Víctor Vicente estaba cantando moi ben coa axuda de Asier ese xiro do pivote, pero ahora Pablo quedouse só. Foi capaz de xirarse ao xogador do Lalín. Roy Sierra preparado para o lanzamento. O lanzamento durísimo de Roy Sierra, esa escuadra, terceiro gol dende a liña de 7 metros. De momento a estadística do 100% para Roy Sierra de ir neste caso contra Julio, que saíra a intentar detelo. Brais no centro ahora, indicando as instruccións tanto a Roque como a Pablo Gándara para indicar que é o que van a facer. Que movimentos deben seguir. Sae Josiño, da continuidade con Roque, Pablo desde o centro, Brais. Gándara, balón a Roque, cambiando aí a dirección, ahora sí. Levando Gándara y aviso de pasivo, escapóse yo balón ahí a Pablo Gándara, vai a haber golpe franco. Está moi cerca, tiene que retomar. Sí, insistindo moitísimo, sobre todo aí do lado dereito, tanto Crespo como Ramón, nesas saídas ao impar, Sí, hai máis profundidade nesa zona. Roque vai a buscar a 2 para 2, o cruce vai a levantar Brais, a gol de Brais. Segundo seguido que anota Brais, lanzando desde 9 metros. Igual que antes, esgotando a posesión hasta prácticamente o límite do pasivo. Boa solución que está dando Brais, facían falta estes lanzamentos exteriores. 16-10, menos de 5 minutos para rematar esta primeira parte. Sigue sendo, vamos, a máis destacable destes minutos a defensa do Bueu. Juan, levántase o gol de Juan Lago. O primeiro paso, collendo contrapé tamén a Dani. Roque correndo xa ao Bueu, iniciando un novo ataque. Pablo Gándara, Roque, Brais, movimento nesa primeira línea, novamente outro impar que xoga aí o Lalín, insistindo moitísimo para dificultar aí a circulación do equipo de Luis Montes. Salta de novo a pista David. Brais, balón a esquina, Josiño, vais a atrever, balón ao pau ahora de Josiño. Sí, debe ser o primeiro erro, é dificilísimo, non tiña apenas ángulo para facer o lanzamento. Segundo erro de Josiño. En Pedro Toimil, balón a Xosé Coiña, que escapa, lle queda, consigue do malo Brais, sacando a contra para Andrés. Ven Andrés na contra, gol de Andrés. Contraataque, rapidísimos esas más en defensa de Brais, de Roque, a ser todos, consiguen lanzar o balón. A Andrés que esa saída en contraataque correndo, captura o balón, un contra porteiro e anota. Cambio na portería. Entra Alejandro. A portería do Lalín. E anotamos tamén o gol a Andrés, o seu primeiro gol no partido. 17-11, atacando a balón de Lalín. Juan anticipouse aí Andrés, consigue tomar o balón novamente Juan Lago. Dobles. Non eran dobles porque tocou o balón Andrés, Sí, hubo unha intercepción. Sí, dou polo menos esa impresión de que tocara Andrés. Ben Brais na penetración, vai a sacar os 7 metros. Habilidoso Brais tamén agora aquí, tirouse saltando, iba con velocidade suficiente, pois hasta dentro. E os xogadores quedaron agarrados del, pero está pisando, invadindo a súa propia área. Pois
Prepárase nuevamente Josiño, baixo pausa agora e Alejandro. Josiño, primeiro mago, gol de Josiño. Quinto gol desde os 7 metros. Que vais a distancias a 7 goles. Décimo gol xa de Josiño, desde 18 que leva o pistoleiro de Bueu. Pedro Toimil no 1 contra 1. Buscaba aí forte. Hai que moita axuda nese lateral esquerdo con Toimil. Iniciando novo ataque. Movéndose, miras, fíjate de posición do exterior ahora. Yo sé que ben xogou ese arrastre aí. E a parada foi de Dani. Correndo a Bueu, Ben Brais en bote. Balón cara David, filtrado, gol de David. Canto tempo xa se mira un gol David. Que ben aproveitou este pase, esta subida rápida, esta primeira oleada. Estaba na posición adecuada. E recibe a nota David Iglesias. Un minutiño, menos de un minuto para chegar ao descanso. 19-11, distancia de 8. Pero sabemos que aquí nada é definitivo, porque xa temos visto de todo, Calvi. Sí, menos con un equipo tan correoso, tan rápido tamén, que xoga a moito ritmo como la Liga. Juan, balón a esquina, vai Crespo na esquina, golazo de Adrián Crespo, matando arañas. ¡Qué golazo! Vaya golazo espectacular de Crespo. Asier deixa a posición a liña para que entre David de novo. Menos de 30 segundos para rematar esta primeira parte. Esta primeira e defensiva primeira parte do Atlético. Hablo atacando Roque Gándara. Aí o impar casi chegou ya Josiño. Vais a atrever Josiño. Balón o traveseiro. Andrés quería sacar outra vez o balón a xogo. Quedan 7 segundos. 6. Vai a sacar o balón en movimento xa porteiro. Pide a Xosé Cuiña, que ben se anticipou aí Andrés. O lanzamento de Xosé, a parada de Dani. Listo, Andrés. Terceira parada de Dani. Con isto chegamos a un descanso dunha trepidante primeira parte, Calvi. Grandísima defensa boa Atlético. O máis importante desta primeira primeira parte, e tamén bastante eficacia, sobre todo José e Vicente Domínguez tamén tivo unha importante participación nos goles de Boa Atlético. Iso no ataque, porque se temos que ir a defensa, Asier está sendo espectacular o xogo da Asier Cerqueira. A parte dereita da defensa do Atlético, sobre todo, interviu bastante, cortando bastantes pases e roubando moitos balóns. Pois imos a tomar un sin 3 de descanso e voltamos antes de que comece esta segunda parte. Ata agora. Hasta ahora. Cuidarse no es cuestión de edad. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi.
voltándose ao posto de comentaristas para levarnos otra vez a esta segunda parte. Recordamos 19-12 no electrónico en este partido de ritmazo, Sí, sobre todo en los últimos 20 minutos empezaron un poquinho tal vez parados, con pocos ataques e pouca eficacia, pero sí, hai moitas cousas que ver. A verdad que os ritmos, comentábamoslo antes, ao ritmo que están xogando apenas daba tempo a comentar cousas curiosas. Había momentos, por exemplo, na defensa do Atlético que pola forma en que atacaba o Lalín mirabas a parte dereita da defensa do Bueu cerrada atrás e a parte dereita moi aberta, evidentemente todo condicionado pola posición do pivote. Iníciase xa esta segunda parte, arranca o partido sacando o Atlético de centro, el primeiro cambio na defensa do Balmán Lalín. Xa temos un 5-1, un 5-1 moi profundo por parte do equipo de Lalín. Llegaba Gándara con todo espacio. Sí. Decía, esta é a miña. Roque con Yuque, chega o balón a Pablo Gándara, está ao extremo Andrés, non hai posibilidade de lanzamento, movéndose muitísimo ahora os xogadores do Lalín. Aviso de pasivo en ese golpe. Franco vaya a poñer o balón en movimento. Rubén Augusto ven a acudir Gándara. A poñer de nuevo balón en movimento. Ahora sí, Yuque, ese cruce Gándara, levántase. ¡Golazo de Gándara! Sacou o canón Pablo Gándara, sacou ese misil que ten no brazo dereito para anotar o primeiro gol da segunda parte. E o seu primeiro gol na casilleiro. Juan, levántase Juan, golazo. Golazo de Juan Lago. Como asustou, incluso superando por enriba a Dani, petando el balón no traseiro. Mira, ya vemos ahí a Dani diciendo que increíble. Como entró por ahí. Milimétrico, milimétrico. Señor, gol de Juan Lago. Iniciando de nuevo ataque, defensa 5-1. Miguel López ahí sobre el equipo de Cacheda. O sea, algo tienen que hacer, evidentemente, había que hacer algún cambio. Roque buscando ese bloqueo de Rubén Augusto. Ven Andrés Nasuda recibiendo nuevamente Yuque buscando nuevamente evitar cómo recibe ahí Augusto. Quiere girar. Ahí Asuda entre Hidalgo y Juan. Y el balón en el momento Pablo Gándara. Ese amago, gol de Pablo. Qué cinta de pase de Pablo para no incurrir en pasos. Salta pe cambiado, equilibrado y anota. Muy inteligente esta acción de Pablo Gándara. Segundo gol. En Juan Lago, balón a esquina y habilitado a Hidalgo. Golazo, cómo domó ese balón Víctor Hidalgo. Ese balón metido dentro do área, consiguiendo domarlo. Ven Pablo Gándara con Roque evitando avanzado nuevamente esa sucesión de cruces. Yuque con Gándara buscaba ese bloqueo exterior de Rubén Augusto con Ancho Gou. Iniciando de nuevo ataque posicional ahora de nuevo o equipo azul. Hay ritmo, 2 minutos 4 goles. Este no foi como se empezou o primeiro tempo. Ahora xa hai que botar todo. Sae José a dar continuidade, a dar posibilidade de pase aos xogadores de primeira. Finta. Un contra un sobre Hidalgo. Ven aí a Xuda. Digo que chegar esa Xuda porque se iba Josiño para engatillar. Sí, quédase aí. Quédese el xogador. Ahora sí recupera posición. Yuque, finta de brazo. Buscar Yuque para elevar ya a superioridad de Josiño y avisa de pasivo nuevamente. Vais a desdoblar Josiño. Va a buscar 2 para 2 primero. Yuque con Rubén Augusto. Gándara. Roque vaya a tener que xogar aí. Andrés escapullo, balón Andrés. Recupera aí. Finalmente vaya a quedar para Olalín porque se quedó dentro da área. Sí, pero bueno, por lo menos no tuvieron un saque de balón rápido, una transición rápida. Juan Lago, balón a esquina, ahí va Ramón. Golazo. Faltaba el gol, faltaban los lanzamientos de Ramón. 21-15. Balón por de nuevo para el equipo azul. Yuque con Roque, vaya a querer buscar esa esquina. Ven Andrés con espacio buscando lanzamiento Andrés. Ahí a falta de Víctor Hidalgo. Ven ahí ayuda también de Miguel López. Evitar esa penetración. Contigo máis de intensidade na defensa do Lalín, sobre todo por profundidade. Xa estaban sendo moi intensos antes, pero en axudas en liñas de pase cos brazos, ahora profundidade. Eso de pasivo nuevamente Gándara. Amago de pase, va Gándara buscando esa penetración, levando colgado hasta 2 jugadores. Golpe franco. El compañero balón de nuevo en movimiento Rubén Augusto. Indicado colegiado que tiene que salir totalmente fuera. Ahí vaya a recibir de nuevo Yuque, buscando 2 para 2. Gándara, balón a esquina, recibe Josiño. Tocó antes en Ramón, en un puido domar yo balón. Mira que pase. Tocó Gándara y ahí está. Corre camino Ramón Gil. Tocó una en defensa, colleu una en ataque e anota. Hizo todo, toda acción completa de Ramón Gil.
Andrés recibiendo, atragantándose un poquinho ahora, defensa 5-1, aí ao equipo de Luis Montes. Gándara ahora no centro con Yuke. Sí, no estamos topando solución, estamos rematando los ataques en pasivo todos. Ahora sí con espacio Gándara, penetración de Gándara. Ahora, y golpe franco. Golpe muy fuerte no muslo. Sí. Un bocadillo bastante duro. Ese golpe que se elevó ahora Pablo Gándara. Además que era perna de apoyo. Aí os impactos eses cando encima da perna de apoyo é bastante. Vamos a ver ahí, aviso de pasivo, Eva otra vez para o ataque azul. Vamos a ver cómo aguanta ahí Pablo. Sí, porque vamos, no se mira estable. Yuko en un contra un, balón a esquina para Andrés, no se atreve en el lanzamiento, va a buscar la penetración Andrés, balón para Roque, lanzamiento de Roque, parada de Yago. Pereira. Atascándose ya defensa ahí o equipo de Luis. Ben Roy Sierra chegándose en bote. Adrián Ferreras. Balón para esquina, ven Miguel Roy buscando a penetración al lanzamiento de Roy. Va a ver 7 metros. Roy participando de novo no xoga de ataque do balonmán Lalín, que aínda que empezou de cara na primeira parte, nos últimos minutos do partido xa non estaba xogando, estaba outro compañero na posición central, retomando el o xogo na dirección do balonmán Disciplín Lalín. Preparado para lanzamiento 7 metros, Dani diante de él. Lanza, ¡ay, parada de Dani! Cómo estiró esa man izquierda, interceptando a ese balón que iba a cara a portería. Anotamos a parada para Dani. Que venga ahora. Penetración o gol de Andrés. Circuló Andrés. Se hizo de su posición de extremo derecho con velocidad y recibió a nota desde la posición de pivote. Corriendo Salalín, que daba balón ahí a Roy, pero indicó coleseado, pidiendo perdón ahí ese golpe franco previo. Sí. Podía dar continuidad de esas jugadas. ¿Sí? Roy, con Roy zafándose de Rubén Augusto. Pero vaya a haber exclusión para Rubén Augusto. Esa acción. Vaya a ser la segunda de Rubén, Sí. Só temos dúas no noso equipo e as dúas del. Para ir a portería. O buen Atlético, entra David, a posición de pivote en ataque. Ramón Gil sempre tamén agantando desde o banquiño, a ver se consigue roubar algún balón ante o saque de centro. Estaban pendentes xogadores do Bueu. E xogándose en ataque José desde o centro, chega o balón hasta Yuque. Temos a Brais tamén agora na primeira liña. Brais recibiendo, buscándose un contra un. Yuque non é capaz de domar o balón. Hai golpe franco a prol do equipo azul. Recordamos que estamos coa portería Baleira. Roque recibiendo con Brais, achegándose, buscando acción de lanzamiento. Vai Roque, amagando co pase. Yuque, balón para Brais. Vai Brais, ¡Buen golazo de Brais! ¿Dónde puso ese balón en toda a escadra? Como sempre. O lanzamento de Candorasa non se pode facer nada. O lanzamento dos tempos de pasivo. Que inteligente está sendo Brais, lendo os momentos de pase e de lanzamento neste partido. Va Roy achegándose en bote, buscando a Hidalgo, ese 2 para 2. Juan Lago recibiendo, nuevamente iniciando ahora de derecha a izquierda. Roy Sierra, balón aí ao desdoble do seu compañeiro, aproveitando superioridade. Gol de Pedro Toimil. Esa continuidade, aproveitando que Roy é un xogador que en aproximación e en apoio sin cielo de sacar o fusil, Sí, que faz? Salgolle para que non tire, quédome para defender ao pivote, complicado. Un xogador con a calidade que ten Roy. Portería Baleira novamente. Ben Brais, no un contra un. Yuque buscando otra vez o impar ahí Roy Sierra. Hay aviso de pasivo nuevamente. Rápido Roy ahora a atrapar a Yuque antes que tuviese opción de pensar o de hacer una finta. Yuque quería buscar con las costas aí o pase cara Brais, o lanzamiento de Yuque, vais arriba. Balón para o equipo de Odeza, pedíndolle calma aí. Pablo Cacheda. Vai a recuperarse ao xogador excluído aí o... Vamos todos. O Bueu Atlético. Entra José a defender no 2, no lado de esquerdo do defensa do Bueu Atlético. Iniciando Roy dende o centro. A posición de Vítor Hidalgo, sempre aí. Esa posición entre 1 e 2 ou 2 e 3. Roy Sierra chegándose, vai a haber golpe franco nesa... Utilizando sempre, o que diste, iniciando dende ese lado e arrastrando cara ao centro para deixar o espacio e a dúbida ao segundo do defensa. Se queda entre 1 e 2, aí, esta posición vai quedarse aí buscando un pase, buscando que lle den o balón, e se non é así, entre 2 e 3,
Entón, muy ben agora Yuque, defensa. Bien aí a axuda de Andrés e David. Poñendo de novo o balón en movimento, recibindo Roy. Vai buscar a 2 para 2, a aviso de pasivo. Ben Juan Lago, cara ao centro. Aí recibiu Roy, engatillando e sacando un novo gol, o sexto gol para él. Correndo Sabueu, 23-19. Brais, balón a filtrado, escapou ya Andrés, que estaba xa lanzando sin ter o balón. Brais vai a chegar a evitar. Corre camino Ramón, pero ahí está, poniendo balón en movimiento rápido, recibiendo Miguel López, conseguindo gol Olalín, achegándose a 3. A 3. Cando a distancia foi de 8, Sí, moi pouco a pouco, pero van recortándose de tempo morto. É esperable. Por suposto, hai cousas que afinar ahora, sobre todo en defensa. Cuidarse no es cuestión de edad. En ataque, evidentemente. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi. Pues aí botando pezas, a ver ahora con que xoga Luis, porque o que dicíamos, esa defensa 5-1 que plantexa ahora Cacheda neste segundo tempo, dando moitísimos problemas ahora ao Bueu. Sí, pero hai que asustar dúas cousas. Hai que ver como soluciona este problema do ataque do Bueu e tamén volver ás sensacións defensivas que tiñamos na primeira parte. Descontento, Luis, está bastante descontento, vamos. Brais, Roque, Yuque, balón ahora con el lado derecho. Ben Brais nuevamente sin espacio. Y achicado se ha ido al lado derecho. Roque, Brais, balón a la esquina, balón para Josiño. Nota. Gol de Josiño. O desatascador que temos. Facía falta que chegasen balóns aquí ao extremo esquerdo a José e empezar a poñer as cousas no sitio no marcador tamén. Un 10º gol de Josiño en Pedro Toimil. Buscando para Juan, va a no parar ahí Juan. Voy a iniciar un ataque estático. El equipo de Lalín. Ben Brais ahora circulando con Ramón. No deixo oír. Iniciando de nuevo Roy, abriendo cara al lado izquierdo para esa pregunta con Juan Lago, buscando cruce con espacio Toimil, o balón que va a Pau. Ben Ramón recibiendo balón. Roy Sierra, Hidalgo otra vez iniciando ataque. De cero nuevamente Roy Sierra ordenando a Ramón que se desdoble. Hay aviso de pasivo. Ben Roy achegándose en bote, saliendo con el lado izquierdo, balón a esquina. Vais a atrevernos lanzamento e o gol que consiguen dende o extremo. O gol de Miguel López. 24-21. Roque en bote con espacio. Brais. Vaya a sacar os 7 metros. Pedía bancada algo máis nesa acción, pero 7 metros ben collido dende o fronte, sí, para evitar males maiores. Moi inteligente aquí o xogador, moi inteligente. Pedro non soltou, agarrou ben con consistencia, con forza, mantivo a posición por diante del. 7 metros, nada máis. Josiño preparado. A volve a anotar. Josiño. Josiño tamén incrementando o seu caselleiro particular e mantendo a distancia no marcador de 4 neste momento, que chegou a ser bastante máis amplo na primeira parte. Profundidade na defensa tamén por parte de José no lado esquerdo da defensa do Bueu Atlético. Roy, chega o balón al lago e lanzamento, un paso, salto e gol. Gol de Roy ahí iniciando de nuevo equipo azul. Ben Brais en ese cruce longo buscaba ahí difícil asistir a Sier, difícil. Vaya lanzamento de Iago, telemático, milimétrico para Ramón. Estos afán cos ollos cerrados. Correndo Sabueu, poniéndose a 2 a Lalín. Roque con Yuque, buscando 2 para 2. Yuque, falta en ataque que le saca ahora nuevamente, corriendo otra vez. Ahí va, otra vez conexión. Chicho Terremoto con Daniel Oferello.
E novamente o gol de Ramón. E a un gol. Aún os temos a Ramón, que non aparecera, pero que todos sabemos do que é capaz. E outra vez 25-24, partido novo, Calvi. Vamos, apareceu Ramón en defensa e en ataque. Yuke asistindo para Brais. Subindo Hidalgo, Ben Roque nunca. Penetración entre 1 e 2. O balón o Pau. Correndo de novo a la línea con posibilidad de empatar o partido. Ben Roy cierra balón a esquina. Aí vai buscando Pedro. Balón para Juan Lago. Vai a parar aí Juan. Haciéndose os cambios. Sí, Ramón. Salta Crespo. Sae Ramón ao banquillo. Non sei se coller aire, o aire ou coller algún problema físico. Sí, parece que é máis cuestión de oxígeno. Y era aire que fueron 3 sprints seguidos. Que vamos, 4 goles leva, todos nesta segunda parte, todos correndo. Juan Lago quería buscar la línea de 6, o balón OP. Mantenga posesión o balón na línea por o impacto do balón OP da defensa do Atlético. Sigue jugando Rubén Augusto a pesar das dúas exclusiones. Ven recibiendo Pedro, balón para Roy Sierra, esa penetración, faltan ataque que ven aguantaron aí tanto Brais como a Josiño. Entre os dous provocaron esta acción. Mantemos esa diferencia, agantamos este primeiro ataque, mantemos esta primeira posibilidade de que se achegasen a empatar. Entra outra vez Pablo Cántara no lateral dereito, reincorporarse ao xogo despois daquel choque que tivo coa defensa da que ha sido mal parado. Josiño, balón para Pablo, quere fintar, Roque buscando esas sucesiones de cruces, queriendo sacar a Roy Sierra de sitio, pero muy incómodo esa defensa do Lalín. Roque buscando penetración, ahí vaya a haber golpe franco y nuevamente en pasivo, vaya a xogar de nuevo Huehue, lleva todos sus ataques ao límite. Sí. Muy incómoda esta defensa para nos. Roque no 2 para 2, Brais, balón a esquina, vai Josiño e a parada de Iago. Paradón de Iago. Estaba cerrando todo e ainda así o balón iba polo oco que teña, baixou a man esquerda a toda velocidade para deter ese balón. Boa acción ahora do portero do Deza. Roy Sierra, ahora anticipouse Josiño, ven Josiño na contra, Josiño solo, Josiño pola esquina, Josiño, falta en ataque que lle forzou maravillosamente, Pedro. Como chegou no seu momento, que ven o fixo. Sí, subiu o balón un poquinho lento. Que ben chegou Pedro, forzando esa falta en ataque a Josiño. 25-24, sigue inamovible aí de momento. Marcador leva esos minutiños. Nese 25-24 producen cambios no equipo de Cacheda. Salta o marcador, Batán ao pivote. Marcador estático, pero xogo eléctrico. Roy con Pedro, aviso de pasivo. Roy achegándose en bote, va a buscar a 2 para 2 con Xavi Batán. Roy, Juan Lago achegándose, lanzamiento de Juan Lago. Empatando partido, 25-25. A 15 minutos, menos de 15 minutos para rematar. Cambio na portería de Huehue, entra Julio. E cambio tamén. Volve Rubén ao xogo de ataque na liña de 6 metros no pivote. La línea insistiendo en esa defensa que está dando tanta ventaja, tanto rédito, de tan buen resultado en esta segunda parte. Venga, ahora balón a Rubén. La parada de Iago. Oitava parada de Iago xa. Gran parte da culpa desta remontada de Iago, Necesítanse varios factores para remontar os goles que tiña de desventaja o la línea. Fai falta evidentemente eficacia en ataque. Eses contraataques de Ramón importantísimos e as accións do porteiro, tanto parando como lanzando eses balóns milimétricos amando o seu compañeiro. Xosé agora dentro do centro, sacando a Juan, vai a buscar a 2 para 2 con Xavi Batán. Juan Lago, balón para Pedro, buscando tamén ese bloqueo, recibíndose ese Cuiña, balón a esquina, Juan Lago, Diego colisiado, pasivo, a ver, golpe franco y aviso de pasivo. De Pablo Cacheda dando instrucciones aquí a Lago. Pedro Toimil buscando 1 contra 1 sobre Andrés. Julio. Golpe franco de parada de Julio. Y sigue aviso de pasivo, tiene que dar 2 pases como moito. Xavi Batán poniendo balón con Pedro Toimil. Vai a ter que xogar aí 2 para 2. Vai Pedro. Parada de Julio. Mantenga posesión o balón na línea. Esa parada de Julio. Sai polo lateral. Remata o pasivo. Inicio de nuevo ataque o equipo do Deza.
Pedro buscando 2 para 2. Levántase Pedro, golazo de Pedro. Moi bo gol. Poñendo a Lalín por diante. Despois de moitísimos minutos a Lalín por diante. Iniciando de novo ataque o equipo azul. Subindo todavía máis os decibelios aquí na caldeira do Pablo Orbello. Vaya remontada que ha de facer o equipo do Lalín. Máis profundidade. Brais con Gándara, Roque, balón para Gándara, balón a esquina, aí vai Josiño. Outra parada de Iago, e van 9. E aí ven a contra Miguel, o gol de Miguel. O gol de Miguel López. Pois o parcial está facendo moito dano bueu, Moitísimo dano, outro tempo morto que ten que pedir Luis Montes, porque isto Calvi mudou totalmente o partido. Deron ya volta completamente. Acabamos 19-12 a primeira parte. 19-12. 7 goles arriba e ahora estamos 2 abaixo. Anotamos no que levamos, en 13 minutos notamos 6 goles. E eles levan pois 12. O sea, levamos un parcial bastante malo, dos que poucas veces miramos esta tempada aquí como locais. Aproveitamos tamén para repasar marcadores definitivos. O Calvo Siria 29, Teucro 33, o Ribeiro 27, Granitos Ibéricos Carballal 29 e en xogo 35-21 do Ática Hotels o Coruña fronte ao Culleredo, o 10-15 a prol do Sae Plas Cañiza en Las Palmas, o 14-18 do Ingenio en Tocoronte. De momento aquí no Pablo Orbello 25-27 mandando os marcadores visitantes nesta xornada. Sí, algunas son sorpresas, pode decir, pero sí, están mandando. Pois o Deus Balonmán poñendo patas arriba calquera pronóstico que puidera haber. Sobre todo despois do visto tamén na primeira parte aquí. Pois balón en movimento novamente. Brais, Roque, Gándara na mesma primeira línea. O único cambio é David ahora na línea de 6 metros. Ben Josiño a recibir con espacio. Vais a afrontar a Hidalgo. Gándara, balón a esquina para Andrés. Recibiendo a axuda de Roque. Brais moi longo novamente. Gándara non contra un. O balón fora de Gándara. Sí, o lanzamento non foi preciso, pero a solución si foi boa para saírse desta defensa. Unha finta de pase. E saída pe cambiado tamén para lanzar. Pois a defender, temos que recuperar tamén boas sensacións defensivas. Sigue rotando moitísimo Pablo Cacheda, os seus xogadores novamente. Ferreras na pista, Xosé Cuiña, Pedro Timil recibindo, buscando 2 para 2, aí recibindo Batán. E vai a haber 7 metros. Esa recepción de Xavi Batán. Buscando sempre o 2 para 2 xogo con pivote aí. Sae Dani, sí. Sae Dani intentar meter o lanzamento de Ramón. 7 metros. Ramón o primeiro amago. E o gol de Ramón Gil. Quinto gol para Ramón. Poñendo máis 3 para Lalín. Primeiro gol de 7 metros. Brais con espacio en 1 contra 1. Gándara, balón a esquina. Aí ven Andrés. A parada de Iago que se está facendo un muro. Baixou a persiana Iago. Pechou aí a portería. 6 minutos que quedamos ancorados, que quedamos presos nese número 25 por culpa precisamente do dorsal 25 do Lalín. Pois a sequía esa de casi, mira, van 8 minutos, camiño de 9 minutos de sequía, e Pablo Cacheda que solicita tempo morto, sí, para reaxustar algo máis no seu equipo. Sí, está percibindo que é o momento de coller ventaxa e a dar instruccións aos xogadores para que así o fagan. A ver con que saen. Supoño que tamén nos sorprenderá ahora Luis, sempre que hai un tempo morto visitante. Haberá un cambio defensivo. E a ver como responde o Lalín. Seguramente coa posición do pivote que tanto nos está facendo, saindo desde o lado dereito da defensa do Boa Atlético. As instruccións de un e de outro equipo agora mesmo. No caso Lalín, Pizarra directamente, vamos, a Pablo Caché dando as posicións dos xogadores, creo que teñen que facer para sacar con éxito este ataque e coller a ventaxa xa de 4 goles.
pedimos aos xogadores de Bueu máis decibelios, todavía máis ruido para axudar, e ese xogador número 8 sempre presente nos partidos do Pablo Orbello en este bastión que de momento lleva escapados moi pouquiños puntos. Vais a poñer de novo o balón en movimento. Cambio na defensa do Bueu, temos un 5-1 tamén. No, mira, bueno, 5 non máis, porque está tamén Pablo Gándara no 2 con esa anticipación, con esa profundidade. Ben Pedro no 1 contra 1 con ahora espacio, sí. A parada de Julio. Sí, traía defensa de Roque. Consiguió lanzar. Nova defensa, fortaleza, apoyos. Vamos con esos apoyos entre os rapaces. Aí Pedro. Quería sacar aí ao seu compañeiro. Pasivo, aviso de pasivo para Balamalalín. Pedro, aviso de pasivo, recibiendo Ferreras, balón que quede elevar a esquina, vais a atrever Crespo, sí que inteligente, buscando a Sier, que estaba dentro da área, e os 7 metros. Saíra do choque anterior, desequilibrado, estaba dentro da liña de 6 metros, contacto de atacante, nada que decir. Ramón Sadi, de novo Ramón. Diante del Julio, e o gol de Ramón Gil, segundo de penalti, sexto na súa conta, poñendo máis 4 para la Lin. Ben Pablo Gándara, non contra un Gándara, penetración, agora sí. Ahora sí. Pablo. Tercero gol de Pablo Gándara, y por fin abandonamos ese tanteo 25 para empezarse a remontar. Ya vamos. Y a falta desatascar. Acordarnos que no podemos seguir marcando goles. Veña a defender agora, que é o que nos toca. Defensa 5-1, ahora defensa de Gándara moi avanzada sobre Pedro Temil. Rouboulle a carteira, moi ben o balón e ahora para Bueu. Quería correr o Bueu, non foi quen de sacar rápido. Roque con Brais, con espacio. Brais chegando á liña de 9 metros. Roque, oi o balón que apareceu esa man de Martín Losón. E ben Gándara. Losón intenso, vaya a poñer calma agora mismo colesiado. E vai a ser 2 minutos por Ipón. Segundas instruccións, 2 minutos por Ipón. El cartón amarelo para Cacheda, para o banco do equipo do Deza. Moi repartidas todas as instruccións no equipo de la Lin. Todos os xogadores que teñan alguna sanción deste tipo son unha. E ataque en superioridade para o Atlético, que hai que aproveitar estes 2 minutos para remontar. Balance positivo que hai que haberlo marcado estes 2 próximos minutos. Roque para Brais con espacio, Brais, o gol de Brais. Inteligente Brais tamén agantou co balón na man, esperando a resposta que facía o porteiro, e con tranquilidade. Vas para aquí, pois eu para lá. Gol de Brais. Mini remontada de momento, a ver que continúe. Diferencia de 2. Alta pista Miguel López no extremo izquierdo. Alexa es sobre Pedro Toimil. Están sin porteiro. Sí, portería Valera, vai Ferreiras, no 2 para 2. Ven aí a defensa de Asier. Sai Crespo na axuda, ven Xosé Cuiña, chegándose, buscándose un contra un Xosé. A ver, golpe franco polo arrastre. Había que ver aí con detenimiento esa posición tamén, esa loita entre Asier e o pivote. Como la Manalín. Xosé Cuiña recibiendo nuevamente, Ben Ferreras con espacio, buscando un contra un, el gol que consigue Adrián Ferreras, correndo Bueu. Levado tempo sin anotar, sí. Brais, Gándara, balón a esquina, Ben Enrique, vaya a ver 7 metros, de esa acción de Miguel López, una penetración de Enrique. Pedindo balón a Josiño para xogar ese penalti sin tempo que perder. Josiño engatillando, e a parada de Iago. Clave este home, va a haber que falar del cando acabe o partido. 11ª parada, Toldos González con franquicia en la Lin. Espectacular como está o porteiro do Balamalalín hoxe. Enchufadísimo, aportando moitísimo ao seu equipo, en defensa e en ataque. Moitos contraataques saíron da súa man con altísima eficacia. Iniciando de novo, Xosé Cuiñas non contra un sobre Roque, anula o colesiado, o gol por golpe franco. Que ese xogador quere continuidade, quere que o árbitro tarde un poquinho máis en sinalar esa sanción, que ese golpe franco. Xosé
A sacar a Miguel de la esquina. Miguel, balón atrás para Adrián Ferreras. Con espacio, buscar un control sobre Asier. Balón para Crespo. Ferreras tiene que lanzar porque se ya acabaron los pases. Se consigue gol o límite. Gol o límite. Adrián Ferreras se mira con sanción. Rédito doble. Sanción para Asier Cerqueira. Qué cinta, con qué potencia se ha ido por un lado izquierdo. Paisó o centro de la verde, agachouse, equilibrouse para conseguir lanzar e sacou tamén unha exclusión. Pois a pola épica o Bueu, máis 4 de novo para o balonmán na límite 7-31 e cun excluído. Portería Baleira. Pouco máis de 5 minutos. Roque con Brais, recibiendo Gándara. Brais, ese cruce longo. Roque buscando bloqueo entre 1 e 2. Balón a Enrique buscando ese lanzamento. Non lanzou, en co cual non hai penalti, ainda que estaba o xogador no interior da área. Y ven que se limpia a pista esa acción de sempre, ese intento de penetración e o non lanzar non permite dar esa acción de 7 metros. Tamén vamos, é de entender que sabes que se saltas que hai xente debaixo, perdes a referencia do que tes de chan. Dá a veces bastante respeto non ter claro que o apoio vai ser limpo, que de estando aí arriba desde un extremo, como que hayas cun apoio incorrecto, desfaso o tobillo. Moitas veces hasta pode ser comprensible que tardes ou que non chegues a saltar. Pues atacando de nuevo Bueu, poniendo balón en movimiento. Gándara, Roque, nuevamente Brais, buscando esa acción de 2. Ben levando a esquina, Josiño. Ahora sí. Guiña que chegaron ao balón extremo tamén, outra vez, para seguir anotando. Novo gol de José, segundo en esta terceiro en esta segunda parte. Yendo balón de nuevo en un momento al lado de Deza. Salta Roy Sierra ao centro, pedindo esa posible da bancada do Pablo Ordello. Juan Lago. Estamos en inferioridade, Roy Sierra, sí, buscando ese bloqueo. Vai Roy Sierra, vai a sacar os 7 metros. No, golpe franco. Golpe franco, estaba sancionado antes, non foi por defensa interior. Vai Roy nuevamente con Juan, espacio, va a buscar a 2 para 2. Roy Sierra buscando ese bloqueo, balón a esquina. Pedro Toimil buscando un contra un. En la defensa ahora do Bueu. Roy adianta ese gol de Roy. Qué difícil foi este tiro. Asumiendo Roy Sierra, achegándose en botes a Roque. Llegan a Suda Brais. Con espacio, con distancia. Ven Josiño. ¡Fue gol de Josiño! ¡Vaya gol! Vaselina, rosca, contacto, golpe, vaya acción de ataque acaba de facer Josiño. Novo gol, a defender outra vez. Hai que sacar boas defensas, remontar menos de 5 minutos para rematar o partido. Gol que consigue nuevamente Roy Sierra, levando equipo a las costas. Correndo Bueu, nuevamente Ben Roque. Siga máis 4, Pablo Gándara, balón a Enrique Domínguez. Recibiendo de nuevo Roque no centro, pedindo a Brais. Asumiendo ahora Brais, balón a la esquina, va Pablo Gándara entre 1 e 2 a penetración. Pablo Gándara. Completamente escorado ao lado dereito, circular o extremo, quedará todo ese oco para él. E consigue sorprender ao porteiro. Consigue sorprender Iago, que non esperaba ese gol desde esa posición. A mixta agora é sobre Roy Sierra, ben Pedro Toimil chegándose en bote buscando un control sobre Roque. En la defensa de Roque Arias. Van a insistir moitísimo nese 2 para 2 aí entre Pedro e bueno, ahora Xavier. Sí, pero bueno, nos favorece que teñen que facer o 2 para 2 entre estes dous xogadores e non con Roy. Balón para Xavier, quere girar, que ven aí a axuda de Roque, vai a haber golpe franco e aviso de pasivo. Que ven Pablo, que ven Roque. Van a insistir nuevamente en ese 2 para 2 para tratar de sacar unha sanción maior. Ahí va Xavier, recibiendo Pedro, vai a buscar ese 2 para 2, Pedro, cruce para Juan, vais a levantar Juan, a parada de Dani. Parada de Dani, facía falta a esta intervención tamén. Saca o balón rápido. Ante a presión que estaba facendo o balón Alín. Brais con espacio en un contra un sobre Juan. Ben Josiño quiere girarse sobre Juan nuevamente. Ahí golpe franco. Y apoyar de nuevo balón, obviamente sin tiempo que perder o Bueu. Baleirando a porta para ir con un xogador máis. Gándara escapouse o balón aí, ese difícil. Perdeu a perspectiva do pase tamén. 30-33, balón nuevamente para o equipo do Deza. Vamos a seguir loitando. A pola épica, equipo de azul. Juan Lago, doble mixta ahora. Juan Lago buscando lanzamento. Vaya a lanzar otra vez Dani. Vaya a quedar o balón de nuevo para el equipo de Lalín. Sí, o balón sale por lateral.
después da parada de Dani. Miguel recibiendo Toby Mil, perseguido por Gándara, sigue en bote. Xogando en lateral completamente solos de la línea, non hai de momento acción de ataque. Crespo Están xogando en lateral pasivo, completamente. Pedro Toby Mil buscando aí esa acción. Siguió pasivo, golpe franco a prol do equipo do Deza. Tempo que piden os colexiados. Menos de 2 minutos. Tempo. Vai recibir Roy. 2-2. Buscando esa penetración, vai Roy. No. A 7 metros que sinala o colexiado de fondo en esa penetración de Roy Sierra. Y disponse. Tiempo para que entre nuevamente Ramón a pista. Alta eficacia leva de momento Ramón nos lancetos de 7 metros en segunda parte. Anotou todo o que lanzou. Aí Ramón diante Dani. Asumen os colexiados o primeiro amago. Ramón, o gol de Ramón Gil. Séptimo gol de Ramón. E o terceiro na liña de 7 metros correndo Sabueu. Josiño, Gándara con Roque, Brais. Vais a levantar Brais, non ven Gándara buscando esa penetración, buscaba ese bloqueo. Non o conseguiu Brais, un poquinho xogado de embarullador. Gándara, o balón que se vai fora. Foi clave ollo que van a voar os puntos do Pablo Orbello, Iso sí que é nova. Novedoso completamente, algo non habitual esta tempada neste pabellón. Ramón agantando o balón, botando Cacheda que solicita o tempo morto a falta de 1 minuto e 3 segundos para amarrar o resultado un pouquiño máis. E tratar de poñer máis calma. Recordando ademais, mira, buscando tamén ese gol a verase, recordando ese primeiro partido de Liga 29-32 a distancia de 3 goles e agora é de 4 a prol do Lalín, máis o ter máis goles agora mismiño. Está saindo un bo partido la Lalín porque está bastante por riba do que é a súa media anotadora, Sí que mirei o dato antes. Tengo unha media de goles a favor de 27,4 na tempada, está en 34. É un valor altísimo. Un equipo que, como dicíamos ao principio do partido, está vindo de menos a máis nesta liga, metendo cada vez máis aos xogadores xóvenes nas rotacións, aportando cada día máis esta xente xoven que está saindo eses novos talentos, como sempre, da canteira inesgotable de la liga. Bueno, é que está tamén nunha zona cómoda, digamos, da clasificación. Veña, este último minuto vamos a ver que o que sucede aquí. Xosé, falta un ataque que recuperamos o balón. Enrique Domínguez, quere correr o Bueu, tratando de reducir distancias para ese golaveraxe importante. Asier Cerqueira recibindo Gándara. Vai Roque, balón para Brais, vai a buscar ese 1 contra 1, no consigue Roque, balón para Pablo Gándara, Roque nuevamente, Brais al que él no cara fuera buscando esa penetración. Ven ahí, se repuso Sadi Batán. Salta nuevamente validando a pista. Gándara con Roque, ven Brais, languetazo de Brais, tocó Roy Sierra. Hacemos a posesión, quedan 30 segundos, poco menos. El balón a esquina, Brais para Gándara, buscando a penetración Gándara. Ahora gol sí. de Pablo Gándara. Ahora sí. Pablo Gándara. 15 segundos para rematar este encontro. 3 goles abaixo, presión total por parte dos Osos de Bueu Atlético, a ver se recuperan un balón máis. Vai Ramón por la esquina, Ramón a parada de Dani. A parada de Dani, quedan 2 segundos, vai a rematar aquí con este resultado de 31-34. O Disciclin Lalín asaltando Pablo Orbello, Calvi. Eufóricos os Osos do Lalín, están celebrando dunha maneira importante, de non se conta, acaban de darse conta do que acaban de facer. Que non é pa menos, non é pa menos, porque que acaba de conseguir o Disciclin Lalín e asaltar un dos baluartes do balonmán aquí en Galicia. Pasaron xa moitos equipos unha volta inteira e poucos poden decir que se levan daqui os 2 puntos. Grandísimo partido, Efectivamente. Nada que obxectar, realmente baseado completamente esta victoria nesa grandísima defensa que fixeron na segunda parte. Ese cambio defensivo proposto por Pablo Cacheda foi vital. Estuvimos atrancados prácticamente 12 minutos sen anotar, sin saber como resolver esa defensa 5-1. Non abandonen, acabou o partido, pero non nos deixen, continúen a transmisión, que nada, nos minutiños Alberto xa está baixando para a zona de vestiarios a recoller as impresións dun seguro eufórico con contentísimo Pablo Cacheda, e a ver tamén que nos pode contar
Luis, con respecto ás conclusións do observado neste partido. O resumen pode ser dunha primeira parte bastante clara e cómoda incluso para o Bo Atlético. A defensa moi boa durante toda esta primeira parte. Deixamos o Balonmán Lalín en moi poucos goles, prácticamente en 10-12 minutos levaban apenas 3 goles anotados e con a boa eficacia tamén ofensiva. Chegamos ao final da primeira metade cun 19-12. O cal ven a decir isto que estamos comentando da eficacia, sobre todo defensiva. Pablo Cacheda facendo cambios continuamente no xogo de ataque en toda a primeira liña, buscando aquela combinación que lle dese eficacia, pero aínda así non puderon. Importantísimo Josiño tamén, sobre todo na primeira parte, con unha barbaridade de goles tanto de 7 metros como de xogo, pero se algo hai que destacar do partido, temos que dicir, foi a grandísima defensa do Balonmán Lalín na segunda parte, e sobre todo de destacar as accións de Iago González. Vital o porteiro para este partido, non só polo que parou, que foi moitísimo, senón tamén cantas accións a raíz de paradas sacou contraataque que caían directamente na man dos seus compañeiros. Entón, felicidades polo traballo feito por este porteiro, polos seus compañeiros. Felicidades ao Balonmán Lalín por esta victoria. E a pesar de que se marchan estos 2 puntos, sigue sendo vital. Qué maravilla, qué bonito que estamos mirando neste momento todos os xogadores debaixo da grada da afición, debaixo dos sigareiros, aplaudindo o apoio que hubo ao longo de todo este partido. Mientras siguen os xogadores do Bo Atlético cos seus compañeiros, recordamos partido perdido. Recordamos que as seguintes 2 xornadas, a xornada do día 1 de febreiro, a xornada será o día 25. Xogamos fora en Vigo, como Balonmán Reconquista. A seguinte xornada será en Carballo, o día 1 de febreiro, e non volverá o Balonmán en directo aquí na pista do Palmo Verbello hasta o día 8 de febreiro, xornada 19, que recibiremos ao Balonmán Ribeiro Rodosa. 2 xornadas, polo tanto, seguidas agora fora de Bueu para visitar Vigo e Carballo. E vamos a ver tamén a repasar como quedará a clasificación, tendo en conta esta perda dos puntos. Estábamos en segunda posición, non sumamos. En cambio, si sumou Lirón Teucro, que nos adianta 2 posicións. Neste momento Lirón Teucro pasa a segunda posición e nos estamos momentáneamente no 4º lugar con 22 puntos. Dos 5 últimos partidos xogados, só puntuamos en 3 deles, 2 victorias e un empate a semana pasada contra o Teucro, e tamén acumulamos unhas derrotas. Damos a paso para Alberto en vestiarios, que coas entrevistas e impresións dos adestradores. Por a parte, hasta a próxima semana, e recordar a máxia técnica que está facendo Iago aquí para que poidades escoitarnos e vernos. Hasta a próxima. Amigo, faltan aí micros. A ver si ahora vamos. Menudo despliegue tedes de medios, Aí bonito chollo, Pois, novamente agora sí que xa estamos, Pablo, noraboa. O que dicíamos, atacar un bastión aquí como é o Pablo Orbello é digno de admirar, sobre todo. Sí, bueno, a verdade é que viñemos de facer un moi bo partido a semana pasada co Reconquista na casa e bueno, viñemos con intención de facer o que ao final se puido dar,
pero sí que é certo que na primeira parte fomos totalmente por detrás de Bueu, non? No 6-0 non nos saliu o que queríamos plantexar, fomos sempre por detrás en todas as accións, quedándonos moi lonxe de cortar esa circulación tan boa que fai o Bueu, despois na segunda parte co 5-1 creo que cambia por completo, non? Esa defensa avanzado creo que hoxe é un día para mencionar a Miguel López, porque fixo un traballo aí no avanzado espectacular, pero bueno, despois tamén sumado un pouco a portería, o resto que axudaron, pois fomos capaces de darlle a volta a un partido que parecía imposible, que no descanso se me din que vamos a acabar gañando de 3, digo, ten que ser un milagro, pois apareceu o milagro, e bueno, moi contento, sobre todo polos rapaces, porque creo que tamén nos facía falta unha vitoria así, fora da casa, con esta imaxe de segunda parte, entón, pois, darlle a noraboa a eles, que son os que fan o traballo, e os que ao final teñen que disfrutar destes partidos que son preciosos, porque o Pablo Orbello, a verdade é que desas pistas onde dá moito gusto xogar. A verdade é que sí. Eu de verdade, a noraboa, porque no táctico o seu partido foi espectacular, tanto pola túa parte como para de Luís. Se hai que leválo a algún libro, o de hoxe, o 5-1 que ti marcache foi brutal, e o 6-0 de tanta axuda do Bueu na primeira parte foi de libro. Sí, na primeira parte costounos moito, non atopábamos tampouco esa distancia, moi pegajosos, eles no un para un, e despois nas axudas cando eran necesarias, e cando non, roubando balóns en pares, a verdade é que aí estábamos moi fora de punto. Tamén é certo que nós cando máis cómodos estamos é cando podemos darlle algo máis de velocidade e aproveitar esas primeira e segunda oleada que na segunda parte puidemos. Creo que, como dixo, 5-1 pois sí que cortocircuitou ese xogo de ataque de Bueu, mantivemos máis lonxe ao central, a conexión co pivote, todo o que eso ven dando despois por detrás, que chegan aos extremos unhas bolas que claro, que os meus extremos están desexando que esas bolas cheguen tamén aquí, non? Entón, a verdade é que o Bueu é un equipo que sempre digo, xa dixen onte na previa ali na casa, que dá gusto velo xogar, que propón, que che fai cambiar por completo o teu modo de xogar. Sin embargo, na segunda parte fomos capaces de darlle a volta a eso e facer o mesmo nos con eles, non? Cambiar un pouco esa forma de xogar que ten o Bueu tan característica, bueno, ao final, pois saiu cara que outros días sai cruz. Pois nada, Pablo, dende aquí, noraboa, e que sigades con esa progresión, porque ao final Bueu e Lalín son casi hermanos deste do balonmán, e desexando que sigades medrando como está facendo. Igualmente, a verdade xe digo, é un placer xogar neste pabillón, seguide así porque estás facendo un gran traballo, e o Gallá nos vexamos no futuro e máis arriba os dous. O Gallá, así, moitísimas gracias. Bueno, pois estamos con Luís Ose tocou cruz, partido de dúas partes totalmente diferentes, onde, bueno, te dicía ahora Pablo Cacheda, o 5-1 cortocircuitou por completo o ataque do Bueu. Sí, sin dúbida. Tamén é verdade que, bueno, a primeira parte espectacular, decíalles no descanso que o peor era o resultado, porque pudemos romper o partido aí. Na segunda parte atascámonos, os primeiros 8 ataques son en pasivo, bueno, en pitado, evidentemente, estábamos moi atascados, e no momento que parece que imos atopando solucións, pois temos, creo que son 6 seguidas, 6 lanzamentos seguidos sós, que fallamos e que encima na contra pois nos mata, ¿no? Recordo ahora mesmo dúas clarísimas, un lanzamento de 6 metros que fallamos e Ramón mete, que era para irnos de 4, e despois un para irnos de 5 que se nos escapa das mans cando Andrés xogara só moi ben sin balón, escápasenos das mans, balón a Ramón, meten, bueno, creo que foi a constante da segunda parte, que primeiro nos atascamos e cando saímos do atasco, pois quizáis os nervios, a precipitación, pois fixo que nos borráramos do partido. Bueno, pois agora supoño que tocará poñer contador a cero, pensar en 2 partidos ahora duros, trampas sobre todo que veñen, e agardar que
non vamos a chamarlle seira negativa porque a semana pasada foi un empate que puido haber sido unha derrota, pero agora, o que dicíamos, felicitar o Lalín porque o partido foi tácticamente increíble. A realidade é que son tres xornadas sin gañar e agora dúas saídas durísimas. Sabíamos que hoxe era o día, bueno, así como cando gañamos damoslle menos voltas ao partido e xa pensamos no seguinte. Esta vez creo que nos toca primeiro analizar o noso, despois meternos, pero sin dúbida un día complicado vai ser hoxe. Bueno, pois de aquí despedímonos e voltamos na seguinte emisión. Recordade que estamos ahora en directo co Señor Femenino. Ata agora.